Oxe, na Pobra do Caramiñal vai haber o desfile de Entroido e vouno a ir a presentar eu. E teñome que disfrazar, claro está. E voume disfrazar de Loló. E para disfrazarme de Loló teñome que poñer como ela. Ven para cá, Loló, ven para cá. Mira que pequeniña é. Pero eu din a talla, como a min hai poucas que a din. Tesme que enseñar como pos ti esta poñela. Ten un xeito de poñela como a de pirata, que me encanta. Entón tenme que enseñar a poñer a poñoleta. Enséñame como se pon. Mira como fago, A ver, como faz? Está poñendo como en triángulo, non? Triángulo, si. Teño risos desfeitos, ves así. Así. E ora por baixo. Mira que xeitinho. Tu vistes que guapa está Lolo? A ti, a mí non me queda ben. A ver, déxame mirar, a ver. Eu pico para onde? Para arriba ou para baixo? Pois ten razón, que non tiña os risos feitos. A ver, ao medio, non? Así. Claro, Así. claro. Deixa A ver, pirata. Agora levantes por abaixo. E todo. Pero espera, aquí carastes mal. Abaixa de utilisco. Así, non? Fíjate, é lo perfecto. Ah, Non che queda tan mal. ves? Tengo que deixar a ata. Te la outra. E pois á tarde se vos enseño como vou ir disfrazada de Loló. Vémonos na Puebla, no desfile de Entroido.